O líder dos socialistas galegos estivo hoxe en Pontevedra. Na súa visita á cidade de Lérez, Xaquín Fernández Leiceaga denunciou o veto que o Goberno central quere realizar na tramitación propia da lei para a transferencia da AP9, unha decisión inaceptable pro socialista. Estamos ante unha actuación, xa digo, inaceptable, inadmisible, e nós vamos a exixirlle a Alberto Núñez Feijóo que deixe de tomarlle o pelo aos cidadáns de Galicia, deixe de tomarlle o pelo aos diputados do Parlamento de Galicia e se quere ter algunha credibilidade en relación con este asunto, ten que conseguir que os votos do Partido Popular na mesa do Congreso faciliten a tramitación desta iniciativa. Esta lei de transferencia pode ser aprobada na mesa do Congreso dos Deputados. Para iso necesitarían un voto máis a favor, un voto dende as filas populares. Ana Pastor, recordo, é diputada por esta provincia. É diputada por esta provincia. Non é diputada por ningunha outra. Ten que someterse aos criterios do Partido Popular de Galicia que no Parlamento di que está a favor da transferencia da AP9 para recuperar a credibilidade. Dende as filas socialistas agardan que o Goberno central recapacite e admita esta transferencia, unha transferencia que dende as filas populares tamén solicitan dende Galicia.